O Concello de Lousame impulsa diferentes obras de mellora ao longo de todo o municipio. Mudarase o céspede de Cabanetán grazas á colaboración da Deputación e impúlsense traballos na rede de saneamento local. Os traballos de acondicionamento e mellora seguen a desenvolverse en concellos como o de Lousame. A alcaldesa do municipio, Teresa Villaverde, sinala que unha das actuacións que está a realizarse é o cambio da cuberta do pabillón da pista deportiva do Sanguiñal. Ao lado da escola. A sustitución da cuberta, que estaba moi deteriorada, xa tivemos que facer dende o Concello a retirada de planchas que amenazaban co temporal de causar un accidente e a seguridade premia ante calquer cousa. Está adxudicada e están pendientes de que a empresa comece. O mesmo vai a pasar co saneamento en Gandarela, que para dar servicio ás casas da parte de arriba que estaban sin servicio de saneamento. A rexedora lousamía apuntou que tamén se están a impulsar obras de mantemento. Todos os días moitísimas, e hai obras que acaban de finalizar e outras que xa están en licitación. Van a estar en licitación a obra do interior de Cairo, está en licitación a obra do interior de Cés e 4 obras máis, como é o interior de Millón, unha parte do interior de Millón, que non é toda. Están feitos os trámites coa Deputación da Coruña para cambiar o céspede de Cabanetán. Sempre se estivo a traballar e, bueno, parece ser que hai concedida unha nominativa, pero todavía non chegou a resolución. Cando chegue, eu volo comentarei de novo para que que tranquilice a xente, que xa yo comuniquei pois a persoas que forman parte da directiva do equipo do club de fútbol. Queremos sabelo canto antes, esperemos que sexa rápido, porque hai que saber se o Concello ten que aportar ou non. En principio dixéronos que non, pero bueno, hai que ser precavidos e ter esa medida tomada. Non será a única actuación que se desenvolva en instalacións deportivas do municipio. Recibimos agora unha para mellorar a auga quente no polideportivo, máis na piscina, que tamén lle dará servicio aos vestiarios do campo de fútbol da Silva, que están a rematar. A actuación que conta coa chega da Consellería de Deportes. Temos que agradecer o apoio que están prestando a todas as administracións e estas que dixen tanto Gandarela como a mellora das instalacións para auga quente nas instalacións deportivas, o teito, a cuberta do polideportivo son da Consellería, da Xunta, e despois o céspede, que é unha cuantía de 200 e algo mil euros, vai a ser da Diputación. Villaverde indicou que hai obras rematadas e recibidas, como é o caso da que se realizou na Cabalariza. Estamos agora xa mirando os proxectos a presentar de cara ao próximo pós, para ter as memorias feitas e logo poder seleccionar. As necesidades son sempre moitas e vamos facendo según as circunstancias nos lo van permitindo, as circunstancias económicas.